A piques está de estoupar un corazón como un cristal viviente no lume da conciencia. Estes versos escribí unos Xesé Mateo no ano 1982. Era de xustiza empezar este acto coas súas palabras. Autoridades, familiares de Xesé, amigas e amigos, doulles a benvida a gala de entrega do primeiro premio Xesé Mateo de xornalismo ético no tratamento da violencia machista. Eu son Leticia Costas e teño o privilexio de conducir esta gala onde van suceder, xa lles adianto, cousas bonitas, como entregarlle esta maravilla de trofeo a persoa premiada con este galardón que pretende abrir camiños no ámbito dos medios de comunicación. As noticias relacionadas coa violencia machista e coa violencia vicaria deben formar parte da axenda mediática, sí, mas é imprescindible traballar pola procura dun tratamento correcto e sensible. Xesé Mateo inspirou o nacemento deste galardón que estou segura de que gañará forza ano a ano como unha bandada de paxaros que medra ata multiplicarse. E aí un anaco dixen que hoxe ian suceder cousas bonitas. A primeira delas é a intervención de Celtia Irevide, un dúo formado por Celtia e Miguel, que porá música a este acto e a quen convido a subir o escenario. Delicada como eres.
después de este petisco musical tan gorentoso, sí, para ir entrando en calor, vou darle paso a dúas persoas. A primeira delas é un dos grandes protagonistas desta gala, a verdade é que é difícil de pronunciar o nome de Joshua Alonso Mateo sen emocionarse. E a continuación, despois de Joshua, intervirá Eliana Martins, xornalista que promove o exercicio desta profesión con perspectiva de xénero. Deixemos coas súas palabras. Gracias a todas las personas que estáis hoy aquí, a mi profesorado, a mis compañeras que me acompañan hoy y a las que tampoco pudieron venir por otros motivos, a mi familia, gracias por apoyarme, por creer en mí, por darme fuerzas. A Olga Nogueira, que está no público, porque o premio é teu, o premio sempre saiu do teu corazón e dichesme a forza e a idea e lanzámonos nisto, non? Apoiándome, creando as bases, penso que o teu traballo non pode quedar sen nombrarlo, non? A Iria Vilaboa e a Dirna Rivas, por creer en mí, por a loita, por este premio, polo seu traballo. A Eliana, e a Silvia, por haber vido tan rápido canda min e aceptar esta participación, grazas, de verdade. Penso que con esto tampouco vou dicir moito máis, non? Vou ler o que son as bases, a introducción das bases e por que se crea este premio. Xesé Mateo foi unha muller feminista e militante na defensa das liberdades básicas para os seres humanos, de calquera raza ou condición. Foi asesinada en 2017 pola súa exparella, nun crime que deixou, ademais, sen fogar a súa familia durante meses. A loita do grupo de apoio á familia Mateo, un colectivo creado polas amizades que organizou actividades para a recaudación de fondos para a rehabilitación da nosa vivenda e, posteriormente, doutro grupo de mulleres activistas culturais que colaboraron conmigo na edición do libro póstumo dos seus poemas, No Camiño do Vento. Fixo que este crime machista non fose un mero número máis, senón que movese algúns marcos sociais inxustos e indecentes. O proxecto No Camiño do Vento xerou fondos económicos que foron íntegramente doados ao Fondo de Becas para os orfos e as orfas da violencia machista, un fondo de becas de Fundación Mulleres. Coa creación deste premio, queremos seguir abrindo camiños no ámbito dos medios de comunicación. Entendemos que estas noticias deben formar parte da axenda mediática, pero deben lograr un tratamento correcto da violencia de xénero e a violencia vicaria tamén, para que a difusión de valores contra a violencia de xénero sexan clave na prevención a través da sensibilización. A figura de Xesé Mateo inspira esta convocatoria por ser, ou seu caso, un dos máis mediáticos de Galicia. Así consta no estudo asinado pola xornalista Belén Puñal Rama, que apareceu ao final do libro No Camiño do Vento. Queda moito por mellorar, aínda no ámbito do xornalismo, con respecto ao tratamento da violencia en xeral e da violencia contra as mulleres e as súas crianzas en particular. Este galardón pretende premiar a aqueles ou aquelas profesionais do xornalismo que, ademais de informar, os saben facer con ética, fuxindo do sensacionalismo e tendo cuidado coa intimidade das víctimas e das persoas superviventes máis vulnerables. Tamén daquelas persoas que, con valentía, atendan a esta escuela do patriarcado,
atendan a esta secuela do patriarcado e do machismo como se merece, sinalando a súa profunda raíz e alentando a toda a sociedade arrincada da vez. Grazas por confiar en mí, Redondela, grazas por crear este premio. Penso que non teño nada máis que decir. O aplauso tamén é para vos. Bueno, moi boa tarde. Así se me vai desfacendo así un pouquiño o nota da garganta. Bueno, pois moitas grazas por contar comigo xa aquí. Grazas a ti, Joshua, pois, pola confianza e pola túa vontade por transformar este mundo nun lugar mellor e máis xusto. E que honra, sen dúbida, a memoria dese semana da túa nai. E grazas tamén ao Concello de Redondela polo apoio a este premio, que é unha valiosa semente para camiñar cara a igualdade real. Confeso que sinto un pouco de lástima polo apelido que leva a miña profesión neste premio, xa que a ética debería de ser algo de seu, caer polo seu propio peso. Non debería existir un xornalismo non ético, pero lamentablemente existe. Hai unha frase no Código Deontolóxico do Xornalista, que é o conxunto de normas éticas o que debemos distinguirnos como profesionais, que para min é clave e me sirve de guía no que fago. Os xornalistas e as xornalistas deben, ante todo, lealdade á cidadanía. E eu engado, debemos lealdade especialmente ás persoas máis vulnerables, que son aquelas que menos voz teñen. Por iso, comparto a dor e a rabia cando todos os principios éticos, as recomendacións e os códigos de tratamento informativo se esvaecen diante dun asesinato machista e fende esa lealdade. Os medios de comunicación non só informan e entreteñen, tamén crean opinión. É impensable a evolución que tivo o compromiso da sociedade coa violencia contra a violencia de xénero sen pensar que ese compromiso veu tamén da man dos medios de comunicación. Teño a certeza de que os medios teñen un papel decisivo na conquista da igualdade. Os medios son os ollos cos que miramos, pero tamén son o cerebro co que interpretamos o que nos pasa. Devolvennos un retrato. Forman parte da nosa sociedade e están impregnados da cultura na que se inciden. Polo tanto, ao igual que as demais organizacións, o xornalismo é tamén unha institución patriarcal. A violencia mediática existe, é aquela que se exerce sobre as vítimas, que fomenta a cousificación, a sexualización das mulleres nos medios, as desigualdades a través da reproducción de estereotipos de xénero e dos roles consignados a cada un deles, favorecendo que nada cambie, que esa desigualdade sexa normal. O xornalismo foi e aínda é, e quero pensar que cada vez menos, pero aínda é un instrumento potente do patriarcado para crear e perpetuar mitos machistas, porque dá forma á sociedade, a maneira en que vemos e entendemos o que nos rodea. Un periodismo en ocasións obscenamente machista, cando dá lugar a reportaxes pois, sobre as denuncias falsas, sobre o síndrome de alienación parental, ou que homologa as distintas formas de violencia sen darse conta que unha require dunha intervención distinta porque é sistémica e estrutural. Os bulos sirven tamén para dar sustento ao machismo. Os límites, o código deontolóxico, as guías, as recomendacións, todo salta cando irrompe nunha redacción un novo asesinato machista. Nese momento, en calquera redacción, hai un dilema ético que contamos, como contamos, ata onde o contamos, por que o contamos. Por un lado, teríamos un xornalismo ético, responsable, como que premia, hoxe, que tamén exerce a nosa premiada desta primeira edición, pois un xornalismo que pide un tratamento informativo seguindo guías como a Declaración de Compostela de 2004 que impulsou o Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia. Un bo xornalismo que existe, aínda que resoe moito menos, ca un mal xornalismo.
Pola outra parte, temos un xornalismo de sucesos que se centra no feito como un feito simple, algo anecdótico, descontextualizado, que pon todo o foco en como foi, no? Nos detalles dese crimen, que apelas emocións e o morbo e non apela para nada a reflexión. Moi preto deste tamén se sitúa a empresa, que decide canto está disposta a transgredir para gañar pues, máis audiencia, vender máis xornais ou ter máis clics. Lamentablemente, temos moitos exemplos aínda destes dous últimos casos que distinguiría pola intención. Nun caso, hai unha negligencia por ignorancia, por falta de formación en perspectiva de xénero. No segundo caso, cando a decisión é puramente empresarial, eu aí creo que hai mala fe directamente, de quebrar esa lealdade á cidadanía que dicía ao principio da miña intervención. Pero en calquera dos casos hai unha responsabilidade en que permite que esa información saia a luz dese xeito. É responsable dun dano engadido a unhas persoas que se atopan no momento máis difícil das súas vidas. Recordo ben o tratamento informativo que recibiu o asesinato de Xesé por parte de algúns medios. E recordo sin necesidade de ter que ir ás hemerotecas. É dunha injustiza como que viviron outras moitas familias que tamén padeceron un feminicidio. Sempre pensei se ese xornalista ou esa xornalista sería capaz de dicir esas palabras diante da súa familia. Son exemplos evidentes do que non se debe facer. Porque debemos recordar que os dereitos das mulleres son un asunto de dereitos humanos. Polo tanto, non teñen lugar enfoques frívolos ni sensacionalistas cando informamos disto. Non podemos ser neutrais nin equidistantes, porque é estrutural, forma parte da nosa sociedade. Temos que axudar a sensibilizar sobre o que é a violencia contra as mulleres nas súas múltiples formas, física, sexual, psicolóxica, económica, simbólica, institucional, que é o acoso, violencia cultural. No noso traballo como informadoras e informadores, debémonos ás vítimas, especialmente aos menores, os nenos, nenas e adolescentes. As máis vulnerables de todas as vítimas. Na miña mente, en cada palabra que escribo está esa idea, no equilibrio entre a necesidade informativa e o respeto por quen está sufrindo. A onda expansiva da violencia machista é enorme, así que cando poñemos un micrófono diante das persoas próximas dunha vítima, dos seus seres queridos, familiares, deberíamos saber que tamén estamos diante de outras vítimas. Lembro casos nos que, tirando de dramatismo, se destrozou en directo a nai dalgún asasino machista culpabilizando cando ela tamén era unha vítima. Unha testemunha que só trae dor, de máis dor. Un xornalismo revitimizador. Sabemos cales son as claves. No lugar de testemunhas espontáneas, acheguemos información útil. Datos que favorezan a toma de conciencia, a identificación do risco, a desestereotipización da vítima e do agresor. Deamos voz ás fontes expertas, por exemplo, da psicología, que nos explican que a dependencia emocional, o ciclo da violencia, a luz de gas, a violencia vicaria, ou da xustiza e do mundo do dereito que nos dé seguridade á hora de valorar se poñemos ou non unha denuncia, como é ese proceso, que nos vai pasar, que pasa cos nosos fillos e fillas, do traballo social, da política, da cultura, dos corpos e forzas da seguridade, como é a acollida, que significa un acompañamento integral, que pasa ca situación laboral, a vivenda. Información útil é falar dos recursos e denunciar a falta de recursos tamén. Falar do apoio psicolóxico, dos trámites judiciais, das medidas de apoio, de todo aquilo que precisa para superar esa situación de violencia sistémica que está vivindo. E se estes recursos fallan ou non son suficientes, denunciar esa injustiza para ser o altofalante de que no padece, aliados para mellorar o mundo no que vivimos. Deamos de voz os homes que defenden a igualdade e que rexeitan abertamente as estrategias de dominación e control do patriarcado. Como valentemente fai Joshua no labor social que está desempeñando, que máis alá da súa durísima experiencia escolleu o camiño de formarse para transformar esta realidade. Estou convencida de que non me vai facer nada. É un bocazas, ao final nunca se atreve. Nunca me puxo a man en riba, non teño medo. Seguro que son frases que vos resoan, eu ainas. E puxeron máis os pelos de punta, porque sei que moitas veces, despois disto, hai un triste final.
A sensibilización e a prevención a través dos medios de comunicación é crucial, porque un xornalismo con perspectiva de xénero, un xornalismo feminista, salva vidas. Como se recolle na declaración de Compostela, o maltrato é un delito. É transversal a calquera estrato social. O agresor é o único responsable do acto violento, así que debemos de fuxir dun tratamento que xustifique o seu acto. E a víctima, só é iso, unha víctima. Nunca é responsable da agresión. A violencia machista ataca a liberdade das mulleres, o dereito de ser libres. Non é unha praga nin un andazo. A perspectiva de xénero non é unha opción, é unha obriga. Un xornalismo ético, responsable, feminista, leal, é posible. É posible e estou segura porque o camiño é imparable. Estamos traballando para que sexa canto antes, estámonos formando e queremos que esa metamorfose chegue a todas as redaccións, colocar esas gafas moradas que nos deixan ver unha desigualdade asimilada e normalizada. Un xornalismo que nos axude a facer ver que é posible transformar a palabra víctima en superviviente, que é posible sentir de novo a liberdade e volver ser. Hai moitos e moitas xornalistas que temos ese compromiso e este premio é a prova de que se pode facer. Que todas estas experiencias queden como cicatrices da nosa historia, que nos lembren onde non volver e que o dano ocasionado cando menos non se repita. O bo xornalismo salva vidas. Sei que a falta de ética ademais fire e provoca un dano terrible. Hoxe reunímonos aquí persoas na defensa dos dereitos humanos, da liberdade das persoas, do dereito a ter unha vida propia e non vivir sempre na sombra doutra, do dereito a ser. Eu non coñecín a Xese Mateo, pero din que era unha muller loitadora por todas as causas xustas, solidaria, feminista e comprometida. Un retrato que me semella moi veraz, porque vexo ese legado medrando no seu fillo, e sementando e sementado tamén nas amizades que tanto querían. Non podía deixar unha herdanza mellor. Toda a miña admiración. Moitísimas grazas. Poesía, porque Xese era unha letra ferida. No seu libro, No camiño do vento, que viu a luz grazas a moitas mans amigas, recoñece textos escritos por ela. Que mellor xeito de ter presente a Xese ca gozar, escoitar os seus versos nesta ocasión na voz preciosísima, xa o verán, da poeta Silvia Penas. E logo da poesía, gozaremos dunha peza musical, volverá ao escenario Celtia Irevire. E agora deixo-vos con Silvia Penas. Moi boa noite a todas e a todos. É para min un privilexio poñerlle corpo e voz aos poemas de Xese Mateo. E tamén é un desafío facelo con toda a forza e intensidade con que se percibe que foron escritos e ademais facelo sen chorar. La mujer que pinta ánforas. Este poema ten unha cita de Blas de Otero que di: "Y una horrorosa sed dando gritos en medio de la sangre. Las ánforas que te habitan las entrañas son madres, amantes taciturnas, con una oreja directa al corazón, intactos los lunáticos ombligos, agujeros repletos de aguerridos hijos, hambrientos los pinceles que se elevan hacia el cielo, el laberinto, desde el que tatúan tus venas como higueras en flor. Urgencia en los colores que devoran los pianos del silencio, los ruidos de las batallas que destilas en color, forma, densidad. Cuando apremias la mirada detrás de los ojos y el amor en tu bosque, adentro. Árboles y plantas, como libros contra espuelas. Materiales de la calle, parcelas de colores paralelas de mujeres que habitan los horrores de la vida. De la conciencia, laberinto. Inventas una verdad
sin atender a los relojes. Pintas una ánfora, asesinando dolores. 1997. Voy a continuar con un poema que se titula Carta para mi abuela Herminia, e que antes do título ten unhas palabras que poderían ser en sí mesmo un poema, e que din: Tía Herminia, mi delito foi la pobreza. Te recuerdo sentada en la ventana de tu casa mirando tu barrio, ciega, eternamente de luto con tu vieja radio para saber cómo sigue el mundo. Me pregunto, ¿cómo debió ser aquello de dos? Tu delito fue la pobreza, tu rumbo una lucha constante contra el hambre de los hijos, tus manos trabajadas contra la injusticia, tu coraje ruborizando asesinos. Me pregunto ahora cómo fue subir la cuesta de tu casa y esperar que asomasen el cura, la policía o el dedo acusador de algún vecino. Quisiera ahora recoger toda la ternura de tus manos contando lentejas y lágrimas. La serenidad cuando no volviste a misa porque no había pan ni respuestas y cantaba a los niños bajito aquello de la dignidad de la eternidad de tu luto por el compañero y los otros muertos. Me mutilaron un pecho, y después de las alas blancas y después del silencio y el miedo, me creció el cuerpo. Mis dedos se alargaron como espigas doradas. Es así como con estas manos de pan alimento mi cuerpo, y con ellas lucho, me río, me defiendo, construyo lo venidero. Mis piernas se hicieron fuertes, pero suaves como los besos, y sostienen mi peso en el camino del viento. En mis brazos ahora caben más cuerpos, mis hijos y mis nietos se me hunden en ellos y mis brazos se agrandan para recogerlos como si fueran flores de pétalos de mi sangre, de raíces entrelazadas en la misma siembra. Mis ojos se abren al amanecer hambrientos de mar y besos, de caminar con los pasos de los míos que no tienen miedo y van hacia la vida como semillas a los vientos, libres y felices, como niños pequeños. Mi boca está llena de palabras para construir la vida de nuevo, la misma que quiero. Y mis pechos son más hermosos porque no se rindieron y esperan caricias y amor, abrazos y besos. Y detrás mi corazón rojo, como mis sueños, de todo, para todos, de futuros buenos. 2017. Que este sexa un camiño, este día sexa un inicio dun camiño para a vida que quería Sese Mateo. Moitas gracias. Para poder veros
ondas do mar, y ainda que sopre o vento na ría, y ainda que non pare de chover, seguiremos aquí agardando vencer, para poder ver o sol outra vez. De cativa aprendí que ainda un verso é un temporal, temos noite para cantar, para falar e para ler. Cantas levamos do lombo, cantas temos pa mandar, pero aquí estamos de pé por entre as ondas do mar. Ainda que sopro vento na ría, ainda que saiban resistir, sen milagres ni prodigios aprendemos a vivir. Venga que sopro vento la vida, venga que no pare de chover, seguiremos aquí agardando vencer, ya poder ver o sol otra vez. Persoa gañadora é obra de Moisés Iglesias, un artista do Morrazo, veciño de Redondela, que recupera obxectos cotiás para darlle unha segunda vida e dotalos dun novo significado. Eu estou convencida de que esta peza terá unha vida feliz nas mans da persoa gañadora. E paso a dar lectura ao fallo do xurado. En reunión virtual celebrada as 13:10 do día 9 de novembro de 2021, reúnense as persoas convocadas que compoñen o xurado do primeiro premio Xosé Mateo de Xornalismo Ético no Tratamento da Violencia Machista, actuando como presidenta Iria Vilaboa, secretaria Sandra Alonso, vogais Alfredo Estevez, Marmato, Marisol Oliva e María Jesús Queimaliños Casas. Logo das deliberacións, acordan declarar como gañadora a reportaxe Piogen, que está fallando, de autoría de Patricia Costa Grande, emitida no programa Tolerancia Cero en Radio 5, Radio Nacional de España, en data 25 de xuño de 2021, e que escoitaremos a continuación xusto antes da intervención de Patricia Costa a persoa gañadora. Entonces, cuéntame, desahógate conmigo y vemos a ver cómo te podemos ayudar. Vamos a pasar ahora a las dependencias del grupo nuestro, de los FAM. Aquí es, ¿no? Vale, pues así, adelante. Mis compañeros, Miriam, Juan, hola, hola. David, que ya lo conocido antes, entonces aquí es donde atendemos a las víctimas cuando vienen a poner algún tipo de denuncia. Primero pasan aquí a la denuncia y luego ya en este despacho más pequeñito, pues tenemos una entrevista reservada así más íntima, en la que ya les hacemos la batería de preguntas de Biogen y ya les entregamos el plan personalizado y les damos los pasos a seguir. Mi nombre es Susana, tengo 60 años y soy víctima de violencia de género. He sufrido violencia de todo tipo. Cuando ya mis hijos son mayores y tienen una independencia, me planteo que el tiempo que me quede de vida, yo no puedo estar soportando
esa violencia y esa amargura y ese maltrato. ¿Cuántos años aguantas esa situación, Susana? Pues más de 30. Tengo muchos recuerdos de verme en la calle con mis hijos, porque nos ha echado de la casa, y de verme ahí desamparada con ellos. Y ellos pues enfrentándose a su padre cuando han sido más mayores, claro, debido a cómo me acosaba a mí, cómo me insultaba. Entonces, pues lo hemos sufrido los tres mucho. Mi nombre es Jorge Pérez, pertenezco a la UFAM de la Comisaría de Leganés. UFAM es la Unidad de Familia y Mujer. Yo soy el responsable tanto de la parte de investigación como de la de protección. Y mi nombre es Silvia, pertenezco al grupo de UFAM Protección. Con Susana hemos tenido más de 104 actuaciones policiales. Han sido acompañamientos al juzgado, llamadas de teléfono para ver qué tal se encontraba. Hemos hecho 22 valoraciones policiales de riesgo, que consiste en hacer la batería de preguntas del sistema Biogen que hemos comentado anteriormente, para ir valorando y viendo la evolución del riesgo que tenía ella. Me fui de casa y vi que él pues no aceptaba que yo me hubiera ido, ¿no? Que era pues como una derrota para él. Pues ya tanto era la cosa que me vi obligada a denunciar. No me había atrevido nunca por las represalias, porque yo sabía que esto se iba a complicar. Cuando tú pones la denuncia, no sé si te preocupaste por saber el nivel de riesgo que tenías en ese momento. Tenía un nivel de riesgo alto y por eso había momentos en los que por donde yo iba había una patrulla conmigo o cerca de mí para protegerme, porque quizá yo no era consciente tampoco del riesgo que yo tenía. Una vez que está la denuncia formulada, se realiza la valoración policial de riesgo, que es un programa que tiene la Secretaría de Estado, que le llaman Biogen, programa informático donde se predice el riesgo que tiene la víctima de volver a ser maltratada por su maltratador, valga la redundancia. Una vez que se realiza la valoración policial de riesgo, lleva unas medidas de protección dependiendo del nivel de riesgo que tenga. A mayor riesgo, mayor nivel de protección. ¿Recuerdas las preguntas que te hicieron para valorar el riesgo? Sí, yo recuerdo algunas, como si había sufrido violencia física, si me había sentido en peligro en algunas ocasiones, y casi todas decía que sí. ¿Qué tipo de preguntas recoge ese formulario de valoración del riesgo? Por ejemplo, la gravedad que ha tenido su episodio inicial. Preguntas sobre el autor, si consume drogas, si tiene algún tipo de trastorno físico o mental, cualquier tipo de discapacidad, si tiene trabajo, si tiene un entorno familiar favorable, y así también de la víctima, si tiene personas de apoyo, si tiene trabajo, si tiene hijos. ¿Qué datos tenemos? Lo que nos facilita la víctima, lo que nos facilita el autor y lo que nos facilita los policías que hemos intervenido. Con todos esos datos metidos en mi programa, este programa hace una evaluación del riesgo. Que en el hipotético caso de que diese un riesgo más bajo del que pensamos los profesionales, nosotros sí podemos subir el riesgo, a criterio nuestro. Nunca bajar lo que diga la máquina. Para poder entrar a hacer esta valoración a través del sistema Biogen, ¿una mujer tiene que formular la denuncia sí o sí? No necesariamente. Cuando la mujer viene voluntariamente, pone la denuncia, se hace la valoración de riesgo. Otro caso es que haya intervenido un vehículo radiopatrulla nuestro, un Z, y haya traído al autor detenido. En ese caso, colabore la víctima en poner la denuncia o no colabore, entonces la valoración policial de riesgo tiene que ir aparejada con la detención en este caso. ¿Qué niveles de riesgo establece Biogen? ¿Y cuál es el protocolo a seguir dependiendo del riesgo? Los niveles del riesgo van desde el no apreciado hasta el extremo. En el extremo es protección policial 24 horas. Esa escolta policial continuamente. Lo normal es que al día siguiente se celebre el juicio rápido y el juez de violencia sobre la mujer es quien decide si se concede o no concede la orden de protección o orden de alejamiento. ¿Cuándo ves claro que oponías una denuncia o tu vida iba a correr peligro? Pues ese día en el que esta persona me amenaza por teléfono diciendo que va a ir a matarme, que ya ha llegado el momento en que me va a llevar por delante a mí, a quien va a matar. Entonces, a raíz de ahí tengo una orden de alejamiento, hubo un juicio rápido y esa orden de alejamiento con medidas telemáticas, pues hay veces que no es incumplida por la otra persona. O sea, aunque la otra persona tiene su pulsera y demás, en repetidas ocasiones no conecta.
Y entonces yo he escrito a Violencia de Género, he escrito a Defensor del Pueblo para que quedara constancia de que yo estaba reclamando que esas medidas se estaban incumpliendo, que yo estaba desprotegida. Y bueno, en todo sitio me han dado muy buenas palabras, pero que me buscara un abogado y que me buscara yo un poco la vida. ¿Creéis que el sistema BioGem es mejorable o creéis que el sistema BioGem debe ser actualizado? El programa en sí es bastante bueno. El problema es, como todo, los recursos que serían necesarios para llevar una protección ideal de todas las víctimas. Formulamos idéntica pregunta a Antonio Andrés Puello, catedrático de psicología que participó en la puesta en marcha de BioGem en 2007, y a la investigadora Gemma Galdón, creadora de la Fundación Éticas, especializada en auditar algoritmos a empresas e instituciones. Después de casi 14 años, el BioGem se ha reelaborado 5 veces, se ha calibrado. Las dos mejoras últimas han permitido detectar de manera automática el riesgo de que una mujer pueda ser asesinada y también que las familiares, fundamentalmente los hijos, puedan ser víctimas también de maltrato y violencia por parte del agresor. Esos dos elementos se han puesto en marcha desde hace un año. Ojalá se incorporen elementos que mejoren el algoritmo, pero siempre estaremos con una limitación fuerte. Y en el caso del feminicidio, la gran limitación tiene que ver con que solo hay el 18% de denuncias previas o de conocimiento previo por parte de la policía. Entiendo que nunca habéis auditado BioGem. No, mira, llevamos 3 años ofreciendo una auditoría gratuita al Ministerio de Interior desde la Fundación Éticas, y lo que estamos planteando ahora es hacer una auditoría externa, es decir, sin tener acceso a ese algoritmo, colaborar con la Fundación Anabella para, hablando con las mujeres, ver su historia personal, la asignación de riesgo que se les dio en su momento, reconstruir su historia post resultado BioGem y ver en cuántos casos BioGem acertó y en cuántos casos BioGem falló. ¿Cuál es en estos momentos tu mayor preocupación, Susana? La inseguridad. La inseguridad que sientes porque sabes que en cualquier momento esta persona reincide. En cuanto al centro Cometa, a mí, yo era avisada al momento de cuando se quedaba sin batería. Y yo pues decía que cuando no estaba desconectado total, ¿cómo yo podía saber, cómo sentirme segura? Entonces me decían, está avisada la policía, está avisado el juzgado. Y sí, digo, está avisado todo el mundo, pero yo no puedo salir a la calle tranquila. Pienso que el primer momento en que esta persona desconecta, pues se debería tomar otra medida, no solo ser advertida de que conecte. ¿Sigues temiendo por tu vida? Sí, temo por mi vida y seguiré temiendo mientras exista, porque esta persona esté, porque se lo ha propuesto. O sea, que antes o después me tiene que llevar por delante, porque me he ido y al final, pues, ese cometido que tiene, aunque nos ha hecho la vida polvo a mis hijos y a mí. Tolerancia cero y ser valientes y denunciar. Escuchar este reportaje tan longa y aguantar. Bueno, a mí me gustaría quedarme con la parte final de este reportaje, ¿no? Qué tremendo, qué grave que alguien diga tengo miedo a que me maten, ¿no? Y que además esta persona tenga o valor y las ganas de contarle a alguien que no conoce absolutamente de nada que son yo.
Por eso, este premio que está aquí es sobre todo un premio para todas las voces, para todas las personas que cada día nos regalan a sus historias, a sus vidas, por duras, durísimas que son la mayoría de las ocasiones. Personas como Susana, que esta mujer que acaba de escuchar, y como yo, soy Mateo, que está aquí. Necesitamos hombres como a ti, pero urgentemente. Necesitamos hombres valentes. O gallo todos fueron a mitad de valientes que ti. O gallo un hijo algún día sea un poquillo parecido a ti. Un hombre que fue capaz de transformar una dor tan profunda e inmensa como puede ser perder un nai de ese xeito, convertir o odio que podía sentir en ese momento contra el mundo y contra todo en activismo, ¿no? En pensarnos los demás, en activismo para luchar por los derechos, los orfos de la violencia, para que todo que él no tivo cuando lle correu esto o teníamos de más. Entonces, necesitamos más voces como a tú, Joshua. Como jornalistas, o mínimo que tenemos que hacer, que antes los jornalistas somos personas, ¿no? Fagamos lo que fagamos en la vida, somos personas, y después jornalista, y después panadeiro, o que sea, ¿no? Entonces, lo mínimo que tenemos que hacer es respetar a cada una de las personas que nos prestan a su voz, ¿no? Tenemos que achegarnos adecuadamente a esa cicatriz, a esa dor, y respetarla. No emitir, por ejemplo, testimonios de personas que no estén bien, que no estén preparadas para hablar, porque además, si no se da ayudar, estamos ya haciendo daño, ¿no? Tenemos que emitir testimonios que puedan motivar a otras mujeres a que denuncien, a que den o paso. Historias de mujeres que ya dejaron atrás, que nos conten cómo hicieron. Historias también de hombres que trabajan en su carro, porque el feminismo es solamente eso, ¿no? Hombres y mujeres en el mismo camino para la igualdad, si no, no hacemos nada. Para eso precisanse xornalistas especializados, responsables, comprometidos, e sobre todo apoio por parte de, primero, dos directores, dos medios de comunicación, das radios, das televisións, dos xornais, etc. Apoio por parte de todo tipo de institucións, como este concello, con este premio, en este caso, que pon en valor o tratamento adecuado da información sobre violencia machista. E a mí, gustaríame engadir que o tratamento de este tema é tan importante a nivel nacional como local. É moi importante que os medios locais tamén teñan esa formación, estén preparados, porque as vítimas necesitan saber cales son os recursos que teñen máis preto delas, non? Entón, é incluso máis importante que un xornalista local este preparado para isto que un xornalista nacional. Todos estamos no mesmo. Entón, hai que pôr en valor, non tanto como fútbol, que creo que é imposible, pero que se achegue un pouco, non? É tan importante que alguén este especializado en cubrir un partido de baloncesto ou de fútbol como alguén que este especializado en cubrir este tipo de informacións. Así que, bueno, gracias por este reconocimiento. Gracias, Joshua, por tu trabajo, por hacerme partícipe de todo esto, por dejar que con mi trabajo, que lo que sé hacer, podamos lembrar a tu nai, que seguro que está muy orgullosa de ti. Espero que todo el mundo pueda ayudarte, respaldarte en todo lo que haces, porque merece mucho la pena, creo que tienes mucho mérito. Así que pido vos un aplauso enorme para él y para toda su familia. Tres mulleres, a representante da Deputación de Pontevedra, a concelleira de Igualdade do Concello de Redondela e a alcaldesa de Redondela, para que digan máis palabras.
boas tardes a todas e todos. A verdade é que estou francamente emocionada porque, claro, estos actos ten tanta sensibilidade que é imposible pois non sentir pois a alma de Sesé grazas a maravillosa interpretación dos seus poemas. Onte foi 25 de novembro e hubo evidentemente moitísimos actos en todo o estado de reivindicación da loita contra a violencia machista, pero todos os días son 25 de novembro, porque todos os días a loita é incansable. A situación é realmente insoportable. O acoso, a violencia física, mental e os asesinatos mostran que isto, leixos de remitir, pois parece que ata crece, non? É tristísimo. A mí, ademais, onte deixoume estupefacta un dato que decía que uno de cada cinco xoves entre 15 e 30 anos pensa que non existe a violencia machista. E iso é tremendo, que é un tema ideolóxico. Bueno, a ver, falando de ideoloxías, pois é moi triste que nas institucións, eu represento orgullosamente a grande institución que é a Deputación de Pontevedra, é triste que dende alguna nas institucións agora existan algunhas ideoloxías que, bueno, parece que defenden cosas moi nobres, non? Patriotismo, a defensa de valores, pero claro, no PAC van moitas cousas e va a negación da violencia. Temos evidentemente que loitar contra esas mensaxes que contaminan pois as mentes da xente xoven que enganan, porque isto é unha loita que ten que ser de moitos. Primeiro das institucións, e aquí acompáñame compañeiras que representamos as institucións, volvo a decir de maneira moi, moi orgullosa e con moito honor, a sociedade, por suposto, e claro, os medios de comunicación. Bueno, Eliana fixo unha intervención magistral. Eu non podo nin reproducir vagamente pois algunha das súas mensaxes porque realmente quedou palpable o que ten que ser a aportación dos medios de comunicación na loita e a influencia que teñen. Evidente que día a día chegan mensaxes a través de radio, periódicos, xornais, televisión, redes sociais, e que non podemos deixar que as malas praxes, o sensacionalismo, o interese de como decía ela, dos likes, de ter máis horas de cuota, de xa, pois realmente ensombrezcan a realidade. O xornalismo debe de ser riguroso, axudar a visibilizar esta lacra e sensibilizar, como ben decía tamén Patricia, a galardonada Noraboa. Grazas de verdad ás e os profesionais que sodes verdadeiros profesionais e que leváis a orgullo o vosso traballo e contribuindo a eso, que entre todos, as institucións, a sociedade, e o vosso esforzo, isto sexa unha realidad clamorosa que pouco a pouco pois vaya remitindo. O Gallar nunca farán falta xa seccións para falar de acoso, de violencia e de mortes o Gallar. Pero ata entón, pois a Yoso e a súa familia moitísimas grazas por compartir con nosa Sesé, que xa é nosa. As institucións, sobre todo ao Concello de Redondela, por esta maravillosa iniciativa que, bueno, que espero que tenga repercusión pois moi, moi, moi grande.
e os xornalistas e xornalistas grandes profesionais que credes realmente apoiades a veracidade, nos axudades a lutar contra isto, moitísimas grazas, de verdade que o noso máis fervente apoio. Moitas grazas. Grazas a todas e a todos por acompañarnos hoxe. Eu vou ser moi breve, porque só vos quero explicar, e dicir que cando me incorporei ao cargo Digna, xa tiña arriba da mesa como prioridade este proxecto. A súa intención foi facelo desde o primeiro momento, tuvemos que retomarlo agora. Tomeino como un reto, porque na área de igualdade este, o noso primeiro premio, o primeiro premio que levamos a cabo, non é unha actividade ou unha subvención, así sea máis, senón que é a nosa maneira de darlle visibilidade a xornalistas que fuxen do morbo e do sensacionalismo no tratamento da violencia machista. Por iso estamos especialmente ledos e ledas dende a Alcaldía, dende o Departamento do CIN, do Centro de Información á Muller, dende todo o Concello, porque resultou vencedor este traballo, que claramente, como xa acabades de ver, pois, manifesta todo o que pretendíamos poñer en valor. O bo trato á vítima e a realidade da súa situación. Agardo-vos a todos e a todas o vindeiro ano, porque este premio ten que ter continuidade. Este é o primeiro premio Xosé Mateo de xornalismo ético, pero agardamos que o ano que ven estemos de novo aquí celebrando. Grazas. Boa noite. Para mí hoxe é un día especial, moi especial. Teño moito que agradecer, a ver se non me esquezo de ninguén, sabedes como son. Son primeiro de agradecida, sempre serei. Por suposto, a Joshua é o primeiro que te teño que agradecer, sabes a admiración que te teño dende sempre, sabes o cariño que te teño. Así intentei e fixen este reto que sabía que querías, e que era importante, ¿no? Non só para ti, para a tua familia, por suposto, senón para todos e todas de veciños e veciñas de Redondela, que era unha débeda que tiñamos con Xosé de facer estes premios tan necesarios tamén, pero sobre todo como redondeláns, que creo que teníamos que facer. E non me podo esquecer de Orlando Gueira, que ainda que non quiso hoxe sair aquí e non quiso estar aquí, caron a mí, pero si o teño que decir, me lembro perfectamente dese día que hoxe o vin no teu perfil de Facebook e me lembrei outra vez de ese día que chegar os dous viñeseles ao meu despacho. Me acordo perfectamente de la ilusión con que me plantexaste este proxecto, ¿no? Digna, é importante, hai que facer algo, non son por os premios, sino por o que conleva, ¿no? O que estábamos comentando, elevamos toda esta gala comentando, ¿no? Esa finalidade que al final é tan importante. Así que Olga, que veciña nosa, tamén, que era amiga de Xosé tamén, que sabía que era moi importante para ela tamén, que hoxe este aquí, que estemos aquí todos e todas, é moi, moi por o tú empeño, así que un aplauso para ti, porque sei que non querías, pero xa non. Por suposto, a Moisés, que ainda que o nombraron ao principio, eu creo que hoxe Moisés é importantísimo, é veciño noso, veciño de Redondela, da que naceu un morrazo, para min é daqui de Cedeira, é veciño noso, como artista espectacular, esa obra de arte que entregamos, que vai a ser tamén ese principio destes premios Xosé Mateo, que queremos que Moisés siga todos os anos pois plasmando a súa arte, en este caso pois agradecendo tamén a súa obra de arte, que é espectacular, como é el, que empezou tamén así, porque empezou, e agora mira onde estás, Moisés, e sobre todo nestes premios tan importantes en Redondela, e tiña que ser con un escultor e con un artista de Redondela. Así que un aplauso tamén pola túa colaboración, pola túa chega.
por supuesto, a Ledicia, que ainda que está ahí atrás, creo que salga un momento. Ledicia, vente para acá. Ledicia é outra, foi chamada, nos coñecemos na Diputación, foi chamada e non duvidou un segundo. Ten moitísimo traballo, está a tope, leva un mes que non para, non tiña un hueco. Me dice, como? Me estás pedindo esto, sobre todo, para que son estos premios e por que son? Vou, sin pensarlo, un segundo, me planto, aí me vou para redondela. Así que mil grazas, Ledicia, por tamén a túa participación. Aparte, como escritora, como sempre faz, como todo o que faz, esta gala hoxe foi espectacular, levada por ti, unha muller como eres e como sei, así que mil grazas por estaros aquí, de verdad, mil grazas. Por suposto, a Diputación de Pontevedra, a Ana María, que estuvo, teño que disculpar a presencia da Presidenta da Diputación, Carmela Silva, porque me axudou tamén a facer esta gala. Tamén estuvo aí cando yo dixen, foi a primeira que tamén dixo quero colaborar. Hoxe tuvo un tema persoal que non pudo vir no último segundo, pero de verdade, Joshua, quero transmitirte dende a súa parte o seu agarimo, o seu compromiso, e sabes que sempre está aí. Así que hoxe tamén quería decirlo, quería transmitilo. Por suposto, como estábamos dicendo, Eliana, me dixaches abraiada, quero dicir, xa me comentara Joshua, pero me quedei abraiada. O que dixeches en túas verbas, pois é o que pensamos moitos e moitas todos os días, cando vemos, en este caso, os medios de comunicación, que non debería existir esta ética, que xa caería, como decía tamén a nosa galardona este ano, que tamén é a primeira, que é de Redondela, Patricia, que tamén o decía, que igual que o fútbol temos os especialistas ou outras áreas nos medios de comunicación se transmiten con tal por que non estes temas tan importantes, tan sensibles e que poden facer moito daño a familia, sobre todo amistades e todo cando sucede. Non entendemos, non é algo que non se pode entender, por eso estes premios son tan importantes. Onde foi o 25 de novembro, non? Sempre o digo, non un día, teñen que ser os 364 días do ano. Temos que estar esa loita continua, os 364 días do ano. Cada día están asesinando a unha muller. Cada día vemos eses datos, ou neste caso, nos medios de comunicación. Cada día ese sensacionalismo, e hai que decilo. Hai que decilo, o fan como un sensacionalismo, pois por todo o que estábamos comentando antes. Non pode ser, todos e todas temos que frear, temos que parar, e sobre todo neste caso, dende os medios de comunicación. De verdad, de como se trate esa noticia, de como se faga, en este caso os fillos, fillas, familia, sufren moitísimo, é dicir, non podemos, en este momento, no século que estamos, en o ano que estamos, que sigamos así, que sigamos así. Por eso digo que estes premios son moi importantes, e que cada ano isto, Joso vai dar máis, iso que queremos, pero que non vaya máis solo de participantes, que si queremos, de esa boa ética, pero sino que todos os medios de comunicación, non solo locais, senón, como decían, a nivel nacional, que tomen exemplo, e que miren esta gala, e que miren o que estamos facendo aquí en Redondela e que se transmita ao resto de todos os sitios e de todos os lugares, e que cada vez que se fale dunha víctima, dunha asesinada polo seu agresor, que se diga como se ten que decir. Así que hoxe nada máis quero dar as grazas a todos e todas que estades aquí, a cada unha das que estades aquí, familiares, amigos, amigas, veciños e veciñas de Redondela, moitos e moitas das que sempre nos acompañades e que estades con nos. Hoxe é un día moi especial para todos e para todas, para nos, para este goberno, para este equipo, para, sobre todo, a concelleira tamén darlle as grazas polo seu traballo, e a todos os que estades na sombra, que sei que traballaxedes arreo para que hoxe
esto poda ser real para que hoxe podamos facer esta gala e para que hoxe, de verdad, Xesé, Mateo, teña esta débeda que teníamos pendente redondela con ela. Así que mil gracias. Thank you.
Como un cristal viviente, volumen a conciencia. Gracias.